Ola, que tal, como están? Abrimos un día máis o Faladoiro, facémolo, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Como sempre, a xornada deixa unha morea de noticias que comentar. Están os resultados das eleccións en Italia e a incerteza que están a xerar. Está o anuncio da dimisión de Xosé Luís Méndez Ferrín como presidente da Real Academia Galega, e logo están os asuntos que día a día volven, a actualidade demanda, á mesa do Faladoiro, o caso Bárcenas, o caso Nós, e a situación derivada das operacións Manga e a operación Pokémon no Concello de Santiago. Bueno, son cuestións das que hoxe imos volver falar na tertulia, pero hai outro protagonista destacado da xornada, o deputado de UPyD, Toni Cantó, que onte incendiaba o Twitter ao asegurar que a maioría das denuncias por violencia de xénero son falsas. Hoxe chegaba xa a resposta, moitas respostas, tamén a resposta do goberno, sinalando que só o 0,01% das denuncias que se presentaron no 2011 son falsas. Bueno, son cuestións que comentamos hoxe cos nosos convidados, os abogados Daniel Neira e María Sebane. Hola, Daniel, benvido. Hola, María, benvido un día máis. E o profesor de secundaria Jano Leis. Hola, Jano, benvido tamén ao Faladoiro. Bueno, pois empezamos falando do máis próximo, como é costume neste programa, así que vos teño que preguntar unha vez máis a algún, a outro non, por como vedes a situación no Concello de Santiago logo pois das últimas imputacións na operación Manga, segunda fase da operación Pokémon, o último imputado, o exalcalde Gerardo Conde Roa, que se suma, entre outros, o alcalde Ángel Currás, a concelleira Rebeca Domínguez, o exconcelleiro Albino Vázquez e o ex-asesor de Conde Roa, Ángel Espadas, que está en prisión. Onte o BNG, xa o comentamos aquí tamén na mesa, pedía a dimisión en bloque do goberno local, pedía a convocatoria de eleccións anticipadas para que a cidadanía fale e se pronuncie sobre todo o que está a pasar. Non sei se vos credes que estamos nese punto e que sería oportuno celebrar eleccións anticipadas. A ver, Jano Leis, que opina? Bueno, vamos a ver. En primer lugar, me parece que a situación empeza a estar francamente complexa e complicada. Partindo sempre da miña premisa de que son partidario de garantir sempre a presunción de inocencia, polo menos ata que non se levante o segredo sumarial. Pero en todo caso hai un problema serio que é a percepción que ten a cidadanía deste problema, non? E a mí é o que realmente me preocupa. A percepción cidadá é que, remedando aquela famosa frase do Hamlet, algo cheira podre en Dinamarca. Claro, isto eu creo que diante desta, diríamos, desacougo cidadán, eu creo que algo hai que facer. E algo hai que facer porque, por unha banda, está en xogo a imaxe da cidade, en segundo lugar está en xogo a propia gobernanza da cidade, e en terceiro lugar eu creo que está en xogo tamén a convivencia cívica, non? E incluso, de alguma maneira, tamén a propia saúde da democracia. Que facer? Home, eu non creo particularmente que seña o momento para convocar eleccións. Me parece que isto, ata certo punto incluso podería calificar de despropósito. A outra opción que hai coa lei na man, que é a disolución do Concello, creo que tampouco hai argumentos suficientes como para facelo. Hai un precedente, creo que na historia da democracia española, non sei se hai algún máis, que é o caso de Marbella, onde prácticamente estaba implicado todo o mundo, e eu creo que tamén diríamos, a natureza e alcance de todos os procesos de corrupción eran infinitamente maiores. Algo hai que facer, eso sí é certo. E eu creo que, a min, creo que se me ocurren dúas cousas. Bueno, en primeiro lugar, algo terá que facer o Partido Popular, e en concreto eu creo que propio presidente do partido algo terá que facer e algo terá que dicir. Creo que, por suposto, tamén haberá que ser máis áxiles na tramitación de todo este proceso. Creo que chega o momento de que se empece a abrir o proceso. E, en última instancia, eu creo que se non hai outra saída, me parece que o máis sensato, sei que isto é difícil porque non temos esa cultura, quizá política neste país, pero o máis sensato pode ser un goberno de concentración, de todas as forzas políticas, presidido por alguén do partido mayoritario, que obviamente non pode ser alguén imputado, e que leve os destinos do Concello polo menos ata a próxima legislatura. Bueno, pois é a primeira vez que esa proposta poñen aquí en riba da mesa na tertulia, xa saíron bastantes. Bueno, Jano di que non é o momento de eleccións, pero podería ser unha alternativa, unha opción, ese goberno de concentración, que non sei que lles parece como alternativa, como opción a Daniel e a María. Deixo a María para o final e por algo, non? Así que imos con Daniel primeiro. Bueno, lo que está claro es que cada semana nos vemos expuestos a un sub y baja, ¿no? Estamos un poco
de los ciudadanos y por extensión los miembros del Concello, tanto los políticos como los propios funcionarios trabajadores, están expuestos al lunes a la página del periódico del Correo a ver cuál es la noticia que salta esta semana. Y en ese sentido sí sería bueno que esa fase de alguna manera se cerrara, y eso se cerraría con el cierre de la instrucción por parte de la jueza, ¿no? Lo comentaba Jano en la necesidad de acelerar de alguna manera esta fase de instrucción, que de alguna manera elimine o cierre, pase página, y desde el punto de vista interno de la gobernabilidad del ayuntamiento deje transcurrir tranquilamente ese gobierno, ¿no? Se rearma en la medida de lo posible el gobierno del señor Currás, y incluso los funcionarios y el personal laboral del Concello pues trabaje sin la tensión y la incertidumbre que genera esa página del lunes o el martes, ¿no? Porque tamén se queixan diso, precisamente, os funcionarios e traballadores do Concello. Quería distinguir precisamente el plano técnico, jurídico y procesal, que es la apertura de esta fase de instrucción, en la cual socialmente pues significa, yo creo, que la trascendencia que ha adquirido precisamente por el tema de la crisis, por el tema de cómo se acentúa el problema que estamos viendo actualmente del tráfico de influencias, los cohetes, las prevaricaciones. Yo creo que es distinto que una jueza llame a su sede a alguien para esclarecer hechos, hasta cierto punto es normal. Lo que pasa es que socialmente hoy eso tiene otro significado, ¿no? Que es de lo que hace, lo que provoca que tanto el personal funcionario y laboral como los propios políticos se sienten de alguna manera cohibidos, coartados en su función de día a día, sin saber si la frase que están diciendo delante de alguna persona puede ser malentendida, interpretada, y puede ser susceptible de ser llamados, de ser imputados, con la consecuencia que se puede socialmente acarrear, ¿no? A psicoses da que tamén falan os medios de comunicación. Dicía eu que deixaba a María pro final, porque María foi concelleira do Partido Popular cando Gerardo Conterroa era xefe da oposición. Entón, bueno, pois tamén ten especial importancia, bueno, a de todos, pero a dela tamén, non? Por a proximidade tamén con persoas que están agora imputadas nesta operación. A ver, María. Na actualidade, proximidade pouca, eu sei que foi no seu momento, na oposición, estivemos nun grupo de oposición formado por varios concelleiros do Grupo Municipal Popular, pero sí que é verdade que desde aí anos descoñezo, desde que son goberno, descoñezo as reunións internas que teñen e se hai ou non ese tipo de problemas que decía os que refería a Daniel Neira de gobernabilidade ou non. A verdade é que desde fora, desde a prensa, o que se pode ler pola prensa, sí que é certo que existe unha preocupación da cidadanía con respecto a este tipo de aperturas de sumarios, tanto coa Pokémon como coa manga. Sí que é certo que a instrucción da manga leva pouco tempo, polo que podemos saber, e eu creo que a instrucción debe seguir os seus pasos e eu confío neste caso en que a Suíza e a Xustiza, coa celeridade que sí que é certo que nestes momentos aconsellable, pero sí que é certo que peche todos aqueles fíos que poida haber cuestionables, non? Neste caso. E con respecto á imaxe de Santiago, sí que é certo que eu estou de acordo con Jano Leis e con Daniel neste caso, en que é moi importante pasar esta etapa xa. Non sei cal é a solución definitiva, pero sí que é certo que un goberno de concentración, como di Jano, non temos cultura, tamén é verdade que xa o di antes de... Porque, entre outras cousas, porque aínda queda lista para tirar dela do Partido Popular, polo tanto non hai necesidade agora mesmo de recurrir. Algúns están renunciando, porque claro, que non se vía nesta situación, de ter que... Sí, é certo que agora, pero aínda queda, polo tanto, esperemos que o goberno, neste caso do Partido Popular, poida tirar de lista e intentar incorporar a persoas que todavía teñen moito que dicir, non? Porque hai persoas, ademais, moi importantes nesa lista. Algúnha de moito peso, efectivamente. Que eu creo que, precisamente por eso, hai aínda unha posible garantía. A ver, María, non, eso do goberno de concentración non a convence, Non é que me convenza a min ou non, sino que eu creo que non están dispostos ademais non só da parte do Partido Popular, polo que parece, non creo que o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego, que ademais está enrocado en pedir a dimisión, a disolución, por certo que eu non creo que neste caso poida haber disolución do Concello, hai dúbidas, sí. Entre outras cousas,
Fálase de casos de extrema gravidade, non? Home, non sei se isto é un caso de extrema gravidade, pero o que é certo é que esa decisión quen a ten que tomar é o Consello de Ministros. Tampouco somos nós, nin, por suposto, é o Bloque. De todas formas, precisamente por esa teima que ten o Bloque Nacionalista Galego en que se disolva o Concello ou que dimita en bloque todo o goberno, non creo que sexa posible esa chegada a acordos, non? Para un goberno de concentración que necesita de moitos acordos. Eu creo que neste momento o posicionamento de todos é extremadamente oposto a chegar a acordos. Un pouco recogiendo el hilo de la lista, de la situación que estamos viviendo estos días, de si se avanza la lista o no, si renuncian o no gente en la lista del PP, yo creo que más que a un gobierno de concentración, lo que se tiende es a un gobierno concentrado del señor Currás, en donde modelo Xunta o modelo que exige en los tiempos actuales se reorganiza el Concello en 7, 8... A ti pareceche ben? Un pouco, pareceche unha opción? A mí, para la optimización en estos casos, en la situación actual que vivimos, yo creo que es necesaria. No tiene mucho sentido que haya 13 o 15 dedicaciones exclusivas para una actividad que estamos viendo que en otras administraciones se resuelve con 7 o 8, ¿no? Con lo cual, sí, eso, la idea de poder reconcentrar las responsabilidades de cada uno de ellos y que luego exista gente de apoyo, desde luego, en función del número de representantes que se haya obtenido, pues supongo que no solo agilizará, sino que también puede ser una de las salidas a un poco a la situación actual en la cual estamos viviendo aquí en Santiago. A Dani parecelle ben esa reorganización do goberno que facía pública aí uns días Ángel Currás. O Benegat ten outra opinión, porque o que di é que se premia ou se dis afíns ao alcalde, se castiga os dis que eran afíns a Paula Prado, non? A voceira do PPDG que xa non está no goberno local. Sí, pero ahí un poco Jano también podrá corregirme si es verdad, ¿no? Entiendo, yo no lo he, por suerte o por desgracia, no lo he vivido, pero alguien cuando está en un puesto de representación lo que quiere es rodearse de la gente en la cual puede confiar. Y lo que buscas es tener alrededor de tu gestión pues gente en la cual, pues eso, cuando designas o delegas un tipo de tarea o función, puedas tener la confianza de que la va a hacer en función de los parámetros que se ha fijado previamente o las líneas que marque, ya sea el partido a nivel autonómico, o el partido a nivel local o el propio alcalde. Entonces, a mí me parece relativamente lógico que uno se rodee de su gente afín. Y si en este caso, como dicen la prensa, existen distintas tendencias, distintas formas de entender la política local desde el punto de vista del PP, pues me parece totalmente lícito que se reagrupe en posiciones más afines. Pero, sí, se me permitides, vamos a ver, eu creo que é unha cuestión a licitude, lógicamente, está perfectamente legitimado o señor alcalde para facer unha reordenación do goberno e, ademais, dadas as circunstancias, que non lle queda outra solución. O problema é se con eso realmente resolvemos o problema. E hai un problema serio de alarma social, que eu creo que hai que telo en conta. É dicir, sabe, Susana, que son neste tipo de cuestións tremendamente cauto e prudente e defendo determinados postulados que ao mellor hasta non son nin sequera políticamente correctos, co que defenden incluso moitos compañeros moita xente próxima á miña maneira de pensar. O problema é que hai unha alarma social importante e que, ademais, quen executa este tipo de operacións está imputado tamén. Está imputado tamén. Portanto, hai unha sombra de dúbida neste momento que a mí o que me preocupa é que non seña unha sombra de dúbida só sobre de concelleiros imputados, sino prácticamente sobre de todos os concelleiros do goberno e, de alguna maneira, sobre todos os concelleiros, sobre todo o goberno e sobre toda a política. E sobre toda a política en xeral. E eu creo que ante este tipo de situacións que, bueno, que se producen incluso xuizos paralelos, non son nada partidario desto que se chama ahora sentenzas de telediario e de telexornal. Pero a realidade está aí. E claro, aí da por riba, moitas veces, cando se tira da lista, pois se ve que os previsibles sustitutos da lista, pois de alguma maneira tamén están afectados porque, bueno, pois tuveron tratos de favor, etc. Eu aquí ahora falo como cidadán e falo como demócrata. E falo como cidadán que, ainda que vivo en Teo, viví toda a vida en Santiago e creo que para calquera cidadán que vive en Teo, Santiago é a súa cidade, de alguma maneira. E, polo tanto, me parece que o tema é suficientemente preocupante, suficientemente grave como para que se adopten medidas moito máis drásticas. Non se vai solucionar ese problema con ese tipo de medidas que son solucións en clave interna e en clave orgánica. Eu creo que hai que pensar dunha vez nos cidadáns. E se non hai cultura política, para iso estamos os cidadáns que temos outra determinada maneira de pensar para tratar de impoñer este tipo de solucións. Eu, por exemplo, son dos que defendo que debe de haber un gran acordo nacional para sacar España da crise.
entre todos os partidos políticos e fundamentalmente entre os principais partidos políticos de España. Pois o mesmo, en situacións extremas temos que, de alguna vez, eu son un regeneracionista convencido. Por lo tanto, alguna vez teremos que aprender de algo desta crise, de que hai unha cousa que se chama interés xeral, intereses comuns, intereses do país, intereses de Estado, donde as forzas políticas pues, teñen que entenderse e asumir eso. Se, polo menos, se ese clima de entendemento non o hai por parte dos partidos políticos, debemos de forzalo os cidadáns. Non digo que esta seña a solución, pero que eu non vexo outras, porque as solucións legais xa creo que están aquí planteadas, pero que non hai nin razóns obxectivas como para poder impulsalas, nin creo que, bueno, fundamentalmente, non hai razóns para impulsalas, pero, bueno, por lo tanto, non cabe outra solución, porque o desgoberno e, sobre todo, a desconfianza que hai incluso entre o funcionariado, incluso no terreo humano. Eu coñezo concelleiros do Partido Popular que están francamente afectados, que non están imputados, ni imputados, están extremadamente a nivel personal afectados por esta situación. Incluso situacións emotivamente moi complexas. Sí, parece que os funcionarios tamén, porque eu polo que vi outro día, determinados funcionarios saliron e unha delas, que era voceira de un dos sindicatos, parecía extremadamente afectada por este tema, non? Por eso, sí que é certo que, por eso pedíamos a celeridade da instrucción, pero tamén é certo que aqueles que non fagan nada tampouco ten que cundir o pánico, é dicir, aqueles que leven pois a administración pública como se ten que levar tampouco teñen que estar baixo o xugo do medo diario, non? Se ti fas o teu traballo conforme as normas como supoño que fan a maioría, e ademais a cidadanía ten que ter esa confianza, non, de que a maioría dos representantes públicos e sobre todo a maioría do funcionariado e dos empregados públicos pois traballan conforme a esas normas, non, a esas normas básicas da administración pública. Sí que é certo que neste caso eu creo que fallan ou faltan determinada educación sobre a administración pública e o que hai que non hai que facer, sobre todo daqueles xestores públicos, digamos, electos, non? Dos concelleiros neste caso, e non falo de Santiago, sino en xeral. Eu creo que habería que ter máis formación con respecto á administración pública, sobre todo nos asuntos municipais, non? Porque eu creo que aí sí que fallan. Sí que é certo que escoitei a algunha representante da Escola de Administración Pública que faltaban expertos tamén para levar a cabo eses cursos de formación, non? Por lo tanto, eu creo que aí sí que habería unha saída en xeral, non a este caso de Santiago, que é moi particular e efectivamente, bueno, pois danse moitas circunstancias, moita xente imputada, bueno, pois unhas circunstancias moi especiais. De todas formas, en xeral, fai falta determinados, aparte de reforzar os controis, de levar a cabo aqueles controis que xa hai, tamén educación con respecto ao que é a administración pública e como xestionar. Con brevidade, algunha cousa máis que querades? No, simplemente, como cierre, a mí sí incluso desde un punto de vista profesional, sí me interesa trasladar la idea que la figura del imputado, más allá de lo que socialmente hemos interiorizado, no significa más que una jueza de instrucción, es decir, que está tratando de recabar aquellas pruebas para llegar ella misma al convencimiento de que existe delito, ¿no? Es decir, el hecho de que una jueza te llame para declarar no significa que hayas cometido el delito. Eso tiene otras connotaciones, ya lo hemos dicho en esta mesa. Eso es el miedo que tiene el personal funcionarial, el personal laboral y el personal electo. Pero en sí no tiene mucha trascendencia y a día de hoy, corregidme si estoy equivocado, en el gobierno de Santiago no hay ninguno de los miembros que ha sido llamado por la juez y que la juez después de esa declaración ha llegado al convencimiento de que sí puede ser susceptible de delito, para lo cual se estiman unas medidas cautelares. A día de hoy en Santiago ninguno de los gobernantes está... Perdona, pero sí. Hai un problema. Muy brevemente todos, non é solamente unha cuestión de imputacións, é que hai funcionarios que foron chamados a declarar esposados no coche policial. Bueno, que estiveron durante todo o día declarando e que non terminaron non velo chegar esposado xulgado para un funcionario, para calquera, pasar por esa e logo que hai foto
e que hai noticia no, ao día seguinte. Claro. Pero esa é a trascendencia social e política de tremenda, sí, decir, tremenda, que De todas explica formas, eu esta creo que situación de nestes tensión momentos e é de normal emotividade esa... moi forte. Eu creo que moi forte, que hai que nestes solucionar, momentos sobre é todo. normal esa trascendencia social, mediática, deste tipo de casos, porque a xente realmente o está pasando realmente mal. Entón, a primeira digamos, obligación dun representante público é a exemplaridade. Non podes dar que falar se tes unha determinada responsabilidade pública. Por lo tanto, eu creo que aí sí que hai que ter moitísimo cuidado co que se fai. De todas formas, sí que é unha situación por lo menos, de incomodidade a hora de traballar, que entren a registrar as oficinas, que entren cada día co medo de que ese día vai a chegar a SV a fiscalizar, a controlar o que están facendo, ou a un registro, ou ao levantamento de determinados, bueno, pois, actas ali diante de todos os funcionarios. Que eu creo que esa é a sensación que se transmite á cidadanía dese desacougo permanente do funcionariado e tamén supoño que dos políticos. Bueno, pois nós seguiremos, por suposto, moi atentos á Operación Manga, Operación Pokémon, á situación no Concello de Santiago. Imos facer agora unha pausa para a publicidade a volta. Non sei se vos apetece ou non, pero toca seguir falando de corrupción ou presunta corrupción, porque hai máis casos no Candeleiro, así que facemos un pequeno paréntese e volvemos de contado no Faladoiro.